Bachiller, entonces todo ese currículum fantástico que ten Paola, ademais con cousas en inglés que non vou a ler, eu, o encontrarme con Paola foi unha casualidade bibliotecaria tamén, a través de Xosé, que traballa na editorial Carandraca, pero tamén está metido no grupo Bricolabs, de frikis ali de Coruña, e entonces un día me dixo, cando falábamos do espacio fedelleiro de Barrio Novo, pois tes que coñecer a Paola, empezoume a contar e tal, e claro, dixen, pois teño que coñecer a Paola, e Paola veu hasta Barrio Novo, e claro, quedei encandilada con Paola, ca lectura distinta que fai de como o pensamento computacional vai máis aló da robótica, vale? Que claro, nós si agora temos os nosos robots na biblioteca, pero eu cando vin os textiles, cando vin o traballo que fai con papéis, claro, aí xa os pequenos e as pequenas entran a diseñar, que eso creo que é a parte que nos está fallando na robótica, vale? Si programamos, pero eles non diseñan o que queren facer porque se les dá algo xa preparado. Estamos falando agora, Paola formouse en Estados Unidos cas creadoras de todo este movimento, que empezaron, me estaba dicindo ahora isto como, bueno, os ciclos que empezan e pechan, empezaron nas bibliotecas escolares de Nova York. E agora Paola está nas bibliotecas escolares de Galicia, que está encantada con eso. Outra cousa que quero dicir antes de empezar é o que ofrece este tipo de material. Eu que foi? Fai un mes, Paola? Sí, participei nun taller que daba ela na Domus sobre os textiles e pois, o 95% éramos mulleres. O fin de semana seguinte houve un de robótica escornabótica e o 95% eran homes. Vale? Entón, bueno, esta é outra cousa a ter en conta de como os materiais tamén influen no perfil de xénero, non? Cousas a ter en conta no cole. No cole e na biblioteca. E me callo. Porque Paola ten moito que contar e despois tamén un ratiño para, antes da seguinte sesión, pois o que lle queirades preguntar. Vale? A ver, así. Bueno, primeiro, moitas gracias por asistir á miña ponencia. Nada, chamame Paola Guimerán, se son de Cangas, pero como boa galega... Non son brasileira. Son de Cangas do Morrazo, pero nacín na Coruña. Aí está o conflicto. Pero, bueno, digamos que como boa galega levo viaxando por un mundo moitos anos. Pero, bueno, fai un pouquiño regresei a Galicia e teña a sorte de coñecer a María. Por iso estou aquí e veño a mostrarvos a miña investigación, o que levo facendo os últimos 15 anos da miña vida. Entón, bueno, espero que vos goste. Vou comenzar con esta diapositiva, que é un pouco técnica, pero un pouco o que nos ven encima. Todos sabemos que estamos preparando unha xeración de rapaces e rapazas que van ter uns traballos diferentes aos que temos nós. Iso é unha realidade, penso que non é nada novo. As tecnoloxías avanzan moi rápido, as tecnoloxías digitais, e, bueno, hai unha serie de competencias e de habilidades, novas habilidades que, de alguna maneira, como docentes, temos a responsabilidade de intentar preparalos, e que estes rapaces e rapazas comecen a pensar como van a ter que pensar os cidadáns do século XXI. Entre estas habilidades, que está o pensamento crítico, o pensamento computacional, un pouco esta idea de que non pensemos ou que non pensen de maneira lineal. Nos aprendimos matemáticas, lengua, química, e tivemos que elexir. Eles xa non van poder elexir. Eles van ter que intentar manexarse nas matemáticas, tamén un pouco na tecnoloxía, un pouquiño na arte, de alguna maneira, bueno, pois serán de diferentes anos, como pasou con nosos pais e con nosos avós. Unha das habilidades máis importantes é o pensamento computacional, que, bueno, aí está Janet Wynn, que foi a teórica, que falou e que dixo que esta competencia vai ser importante, e o pensamento computacional non ten que ver especificamente con programar, ten que ver con entender como funciona todos os obxectos tecnolóxicos, o teléfono, a televisión, o ordenador, como funcionan, como están feitos e, sobre todo, entender que estamos rodeados de tecnoloxía. É moi importante que estes rapaces e estas rapazas entendan todo isto porque, de alguna maneira, van ter que necesitalo para afrontar unha serie de retos. Neste caso, tamén outro tema como moi candente, o tema da sostenibilidade, levamos moitos anos sendo consumidores de tecnoloxía e, de alguna maneira, isto ten que cambiar. Ten que cambiar, primeiro, porque cada vez
o mundo vai a peor, isto non é unha novedade, e temos que crear esta xeración de persoas que non só se dedican a consumir, senón tamén crean, vale? Crean solucións. Daí que, bueno, puxen esa foto desta rapaza con impresora 3D, nunha Maker Faire, esta nena soldando, estes rapaces facendo, non traballando outra vez con martillo, un pouco esta idea de vamos a construir, non vamos a construir un novo mundo e vamos, sobre todo, a repensar como construílo e en esta nova construcción vamos a incluir a tecnoloxía. Entón, imagino que xa coñecedes que dende o INTEF en Madrid hai un informe que leva uns anos saindo que se chama Programación Robótica e Pensamento Computacional na Aula, que basicamente é un traballo moi interesante que se realiza porque se recopila por comunidades autónomas como, de alguna maneira, se está confrontando nas escolas ou nos centros educativos este cambio. Asimismo, tamén neste informe se valoran que tipo de empresas privadas tamén están contribuindo, vale? Para que de alguna maneira pues, bueno, podemos formar aos nosos rapaces e rapazas pues, neste tipo de novas habilidades. Imagino que algún de vos estades habituados, non, a estas imaxes, pero, bueno, digamos que unha das apostas seguras e que se fai é a robótica educativa, que claro, de alguna maneira cubre, non, o que son os campos STEM, non, ciencias, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, ou, non sei, propostas como a do código, non, que de alguna maneira son experiencias que se están realizando, son actividades que se realizan na aula e que de alguna maneira pois sí, fan a labor, non? Realmente estás levando á aula unha serie de actividades, materiais e ferramentas para que os rapaces se acheguen a este tipo de habilidades e podan desenroladas. Pero a cuestión é que nestes últimos anos surdiron tamén novos campos de ensino que tamén nos serven para enseñar a programación, a robótica e o pensamento computacional. Estes campos, desgraciadamente, son descoñecidos porque casi toda a investigación que se realiza neste campo prodúcese nos Estados Unidos. O producirse nos Estados Unidos, o problema é que todo o que se publica é en inglés. E todos sabemos o difícil que é ir a internet e ler un tutorial en inglés. Ainda que sepamos moito pouco. Bueno, a cuestión é que hai un problema aquí de lingua, hai un problema de que hai todo un campo que podería tamén servir para, bueno, unha forma alternativa para aprender estas mesmas habilidades, o mesmo que a ti aprendes, o rapaz aprende ou a rapaza cando está traballando con un robot, o que pasa é que, como digo, é un campo descoñecido. O máis interesante deste campo é esta aproximación que no que eu son experta, denomínase e-textiles, vale? O campo que ten que ver con textiles e electrónica. O máis interesante para min é que cando se plantea buscar unha alternativa a robótica, por exemplo, que existe, o que entendemos, o que xa coñecemos, é a idea de como na aula traemos a todos e todas as rapaces. É dicir, a idea é como traemos a un público máis amplio. Todos sabemos que un robot lle pode gustar a un rapaz ou unha rapaza, pero tamén pode que non lle guste. É así, é un feito, non é nin bo nin é malo. Simplemente a cuestión é que, bueno, hai unha serie de investigadores e investigadoras estudios que demostran que se incluímos o arte e o deseño podemos, de alguna maneira, enseñar aos nosos estudantes as mesmas habilidades. Ben? Que pasa aquí? Que se incluímos o arte, de alguna maneira estamos creando o STEAM, que non sei se estáis familiarizados con estas siglas. Cando nos decimos STEM, que é Science, Technology, Engineering and Maths, ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, non? A cuestión é que, cando añadimos a A, estamos, de alguna maneira, bueno, pois, entrando noutro terreo. Ainda que é o mesmo, porque as mesmas competencias, as STEM, están aí. Vale? Entón, digamos que aquí tamén, eu penso que se empezamos a facer un debate tamén, creo que habería puntos encontrados, pero neste caso, nos Estados Unidos, cando aparece todo este campo dos textiles e a electrónica, xorde todo un movimento que se chama de STEM to STEAM. E aí xurden un montón de teorías de xente que di non, a arte non ten que estar incluída, o rapaz ten que sentarse e programar e programar. E outros din, non, o rapaz non só ten que programar, tamén ten que pensar, ten que, de alguna maneira, entender que está facendo coa tecnoloxía. Entón, bueno, eu non vou entrar neste debate, simplemente quero, vamos, decir
que eu considero que o adecuado para os meus estudiantes é o enfoque STEM. Entón, xunto comigo, outros profesionais decidiron, xa fai uns anos, empezar a publicar as investigacións e os traballos, digamos, as actividades que defenden este enfoque. Polo tanto, aínda que estes libros están en inglés, a día de hoxe eu non estou falando dun campo que sexa moi pequeno, porque xa en internet podemos encontrar varios libros. Ben? A cuestión é a seguinte, é que, como todo se desenrola aí, no ano 2013, cando eu quero regresar a Galicia, regresar a España por unha cuestión de morriña, pois empezo o proxecto Aulas TEAM, dai o nome, e a miña intención é a que, polo que estou aquí, gostaríame abrir este campo e facilitar os recursos, os contidos, os materiais a todos os profesores, escolas, bibliotecas escolares, para que de alguna maneira tamén se valore este enfoque. E que tamén neste cambio tan importante que é como implementar este tipo de pensamento computacional na aula, se valore, pois eso, un enfoque que inclúe un fío conductor como material e o rapaz, neste caso, nesta práctica, vai ter que coser. É por iso que, aínda que me presento como artista, a miña labor desde fai uns anos é divulgar este campo e, de alguna maneira, explicar, facilitar que os profesores e profesoras que estén interesados podan levar estas actividades á aula. Pero quero facer un pouco un regreso pasado para que entendades un pouquiño como cheguei eu aquí e por que eu penso que isto é un bo camiño para seguir. Entón, temos que ir ao ano 2009. No ano 2009 eu recibo unha beca da Fundación da Barriga da Maza para ir a estudiar a Nova York, a unha universidade que se chama Parsons, The New School. É unha universidade super interesante porque podes facer realmente o que te apeteza. Sempre que se xa vinculando arte, tecnoloxía e deseño. Ben? Eu, cando cheguei a esta universidade, xa tiña formación en programación, xa coñecía Arduino, coñecía Processing, e, ademais, tiña formación en Belas Artes, entón, sen máis. Eu cheguei a Nova York e tiven a sorte de encontrarme coas pioneiras de todo este campo, que daquela no 2009 acababan de comenzar, e, imaginade para unha rapaza de Belas Artes cando de repente descubre que existe unha pintura que conduce a electricidade, e que ti podes facer unha pintura interactiva. O que che conten de repente que hai un fío que podes coser e podes incluir todo tipo de interactividades. Para min foi unha cousa, igual que para vos imagino que agora, moi novedosa, e durante 2 anos a miña práctica foi entender como unha estudiante de Belas Artes podería adquirir todos estes materiais e leválos á súa práctica artística, con todo o que iso conleva, que é saber programar, saber electrónica, saber un montón de conceptos que unha universidade non nos tiña adquiridos. Entón, que pasa? Que, aínda que era difícil, para min atraíame un montón toda a experiencia plástica e me parece increíble que se puderan mesturar estas disciplinas tan dispares. E, de maneira natural, comecei a asistir ás Maker Fairs americanas, que imagino que coñecedes, porque vai haber unha aquí en Galicia en breve, e vos recomendo que vayades. E tamén empecé a asistir a espacios hacker e a mezclarme cun montón de persoas que, mellor, non eran tanto do meu perfil, pero parecíanme super interesantes. De maneira natural, empecé a cuestionarme como a práctica artística, o deseño, pode levarme a programar. E como esa curva de aprendizaxe, que a veces é moi alta, pode reducirse polo simple feito de que o teu cerebro está tan abstraído pensando o que queres facer, o que realmente queres facer. Está traballando coas mans, que realmente é o que che fai olvidar o difícil que é programar, porque, de unha maneira, para haber a xente que é fácil, pero para outra xente hai unha curva de aprendizaxe moi alta e é difícil. Tiven a sorte que estas investigacións que eu comecei ali foron aceptadas polo centro e comecei a dar obradoiros a diseñadores da escola, por exemplo, que viñan
da arquitectura, da Universidade, vamos, do Departamento de Arquitectura, xente que veña do campo da moda, das Belas Artes, bueno, un sinfín de estudantes que non tiñan experiencia previa na tecnoloxía e na electrónica. Coa sorte de que me contrataron no Fashion Technology Lab, que era unha especie de laboratorio que estaba incubando os primeiros programas do máster para iniciar os programas de moda e tecnoloxía. Igualmente, todas estas experiencias leváronme a poder ser profesora neste centro e, bueno, ser algún investigador na sala pode consultar esta publicación onde se documentan o que fixemos e onde realmente se demostra que traballar con materiais como fíos e pinturas realmente fai que sexa moito máis atractivo para persoas que non teñen experiencia en programación e en tecnoloxía traballar neste ámbito. Pero as circunstancias foi que este momento STEM estean do que os falei anteriormente, tamén comenzaba ali, e eu necesitaba conseguir máis traballo, porque ainda que era profesora na universidade, Nova York é moi caro, entón tiven a sorte que de repente apareceu un posto de traballo nunha biblioteca de Manhattan, que basicamente o que querían era crear un espacio maker. E, bueno, era moi interesante porque a escola chamase, podes entrar na página web, Quest to Learn, é a primeira escola piloto onde os rapaces traballan con tablets e todo gamificación, bueno, é unha escola moi, moi interesante. Elles apetecía, despois das clases no after school, nas clases extraescolares, pois empezar a pensar actividades que sexan máis inclusivas e particularmente o interés da creación deste espacio era ver como se incluían audiencias que durante moito tempo estiveron ausentes da computación. É dicir, non era solamente crear o espacio maker na biblioteca, tamén era investigar actividades que realmente incluían, eran máis inclusivas para afrontar este reto, que como levamos o aula ao pensamento computacional. Entón, traballei ali durante un ano, traballei en equipo, no equipo había pedagogos, había tecnólogos, había artistas, había, pois iso, éramos investigadores, e entre todos, pois, de alguna maneira, fomos definindo unha serie de actividades que nos íbamos analizando se realmente traballar cos textiles, electrónicas, pinturas, con todos estes materiais, realmente os rapaces, neste caso eran rapaces de 6 a 12 anos, realmente si se sentían atraídos e querían programar. O máis interesante foi que nos demos conta de experiencias como esta. Este estudante é Sami ten 6 anos, e a verdade é que sempre estaba como un pouco aburrido na clase. Entón resulta que, despois de facer o seu primer circuito en textil, díxenlle, Sami, agora vouche dar liberdade para que crees, fabriques, o que ti queiras, pero o que ti queiras. Entón, el díxome, profesora, eu teño un irmán novo que non para de chorar toda a noite. Entón, gustaríame crearlle un peluchiño para él. Pero, isto foi unha idea del, gustaríame que a luz que ti me enseñaches a crear que estivera no seu corazón do peluchiño, e eu enseñei a Sami a facer un sensor de presión mesturando diferentes tecidos, e dixo, me gustaríame que cando o meu irmão apretase este peluchiño, pois se lle encendera a luz. Entón, bueno, isto foi o que, de alguna maneira, nos démonos conta da importancia que é tamén que non é só aprender pensamento computacional, senón tamén que cando ti enseñas a desenrolar esta habilidade na aula, que o rapaz e a rapaza cree tamén pensando nesta tecnoloxía. Entón, bueno, sen máis. Hubo moitas outras experiencias, por exemplo, esta, Tiger Lily, que estaba chegando un poquinho a adolescencia, era o día de San Valentín, entón fixe un vestido tamén cuns corazóns, cons fíos, e cando bailaba encendía o vestido, tamén pareceume, bueno, unha experiencia moi interesante, ademais logo programou as luces,
Pero a cuestión é que eu trouxen estes dos libros, están aí para quen os quera revisar logo, a cuestión é que o resultado deste traballo publicouse en forma de actividades nestes dos libros. Nos fixemos un piloto dun ano, pero logo esas actividades leváronse a outras escolas de todos, vamos, Chicago, bueno, podedes ver no libro diferentes escolas que quixeron colaborar e replicar estas actividades e confirmar se realmente había algún tipo de relación entre a forma que ti enseñabas e os materiais. O que concluímos é que as bibliotecas escolares son lugares para aprender a programar e fomentar o pensamento computacional. Tamén observamos que é moi importante que os rapaces non solamente se inicien a programación electrónica e a entender como funciona a tecnoloxía, senón tamén que se expresen neste medio. Isto é moi importante, a forma de que ti te estás expresando, ti estás como conceptualizando que é a tecnoloxía. E, ademais, o máis importante deste campo, desta aproximación, é a idea de que se nos aproximamos ou ensinamos desde este enfoque, de alguna maneira tamén estamos estimulando a creatividade, que moitas veces se olvida, non? É tan importante para a innovación, que tamén é outra cousa moi importante para poder traballar. Entón, resumindo, cando falamos de textiles no contexto educativo, referímonos a algo tan sinxelo como facer funcionar un circuito electrónico cun solo LED e que este brille dentro dunha peza de tea. Por exemplo, temos aquí, logo podedes velo de perto, pero temos aquí un portabaterías que xa se diseñou especificamente para poder coser o tecido, logo podedes acercarvos e ver mellor. E logo temos un LED que eu decorei cunha especie de boliñas e o que está ao redor é fío conductor de electricidade. Entón, eu o que podo facer, non se ve, pero bueno, o que podo facer é, os demais de pertiño vedelo, verdad? O que podo facer é enseñar a facer un circuito electrónico, podo explicar aquí conceptos de electricidade, podo explicar aquí polaridade, verdade? Podo explicar aquí o que é un circuito analóxico, pero ao mesmo tempo o rapaz ou a rapaza se está expresando, porque ten que, pois, o non ser un cable, de alguna maneira, pode, pois, bueno, pode expresarse, pode facer un circuliño, pode, bueno, sen máis, é diferente. Outra cousa moi interesante desta metodoloxía para aprender electrónica é que, de alguna maneira, vos credes que é igual escribir agora cun lápiz ou escribir no ordenador? Hai unha diferencia clara, que é a parte tangible, verdade? Non é o mesmo cando eu estou escribindo e de alguna maneira estou redondeando a letra que cando pulso a tecla. Bueno, pois isto pasa o mesmo. De alguna maneira, as investigacións o que demostraron é que cando o rapaz ten que coser o LED ou a batería, este proceso de coser fai tamén que no seu cerebro entenda as conexións que existe. Por exemplo, se eu abro este ordenador, vale? Cando fai cun cable, é todo como máis instantáneo, é como cando eu pulso no ordenador. Non é que non o entenda, o que pasa que cando, de alguna maneira, utiliza o fío, se se equivoca, ten que desfacelo e volver a coselo. Polo tanto, presta moita máis atención. Isto fai que o aprendizaxe sexa máis efectivo. Entón, de alguna maneira, pois isto é textile, cando falamos de textiles electrónicas, se buscamos en Google, vamos a encontrar pois este tipo de actividades. Pero pódese complicar moito máis. E cando facemos un proxecto cos rapaces na aula, non ten que ser un circuito sinxelo. Tamén podemos poñer este pequeno ordenador, vale? Que agora falareivos un poquinho máis de él. E, non sei se... teño apagado. Non se ve moito, pero podemos facer tamén un pequeno pianiño. Non sei se se escoita, vale? De tal maneira que aquí eu estou ensinando rapazo a rapaza o que é a electrónica básica de toda a vida, non a electrónica o que a polaridade, o todo o sistema, vamos, de como funciona un circuito, e aquí xa incorporamos unha ferramenta, unha placa, que neste caso está diseñada para poder ser cosida
unha superficie blanda, neste caso é este guante, e a idea é que o rapaz ten que programar. Ten que programar, pois, por exemplo, como van a ser as notas. Ben? Pero, aparte diso, e logo mostrarei-vos máis exemplos, podemos facer o que se lle ocurra ao rapaz. Entón, queda claro isto, non? Ata agora, a xente que na escola aprendeu, seguro que para vos esta imaxe é como familiar. Cando aprendemos electrónica na escola, dábamos 2 trociños de cable, unha pila, está ben? E logo o botón aí facíamolo con... Sí. Bueno, pois ora temos, como digo, porque todo isto avanza e avanza polo que estou explicando, outra forma de aprender, que é moito máis divertida, é que, de alguna maneira, o que fai é que unha serie de novos materiais se inclúan na aula, vale? Entón, eu mostreivos estes proxectos, pero en internet, e repito, podedes, ora se non entro e navego un poquinho con vos para que non te dañedes medo e que sepades máis ou menos como chegar a estes proxectos, pois podes encontrar un montón de actividades que están facendo profesores ao redor do mundo e que comparten, vale? Entón, o positivo disto, o positivo é que de alguna maneira estamos, cando leximos na aula, utilizar este enfoque, estamos achegando a electrónica e as linguaxes de programación digamos que de alguna maneira desenvolvendo tamén habilidades artísticas e creativas como coser, bordar ou pintar. De tal maneira que, ahora quero mostrar un vídeo, vou co guante, a ver un momentiño, quero mostrar este vídeo que eu penso que o mellor a podedes entender este vídeo. Este vídeo póñono un pouco para rematar, non? Un poquinho esta idea de por que un enfoco outro, por que o arte, por que eu son artista e traballo neste campo, e que non é artista como tal. O arte tamén evoluciona, os artistas evolucionamos, os tecnólogos evolucionan, e agora, pois nada, estamos nesta etapa. É moi importante entender que é tan importante programar como saber bordar. Hai que recuperar todas esas tradicións, porque nunca se sabe se iso vai ter un valor, e vai telo, sobre todo no tema dos wearables. Pero, bueno, pasando páxina. Basicamente, temos un campo que son os textiles a electrónica, os e-textiles, e hai toda unha serie de libros e publicacións que están falando deste campo e que, de alguna maneira, están moi vinculados ao movimento maker, porque moitos destas experiencias desenrolase en espacios creativos e makers, xa que a día de hoxe ainda non están na aula. Hai outra cousa moi interesante, é que vos credes que hai unha relación entre os textiles a electrónica e os textiles e o papel? O electrónico e o papel? Que credes que hai unha relación ou non? Sí, basicamente a mesma técnica, en vez de ti integrar un circuito dentro dun textil, podes integralo dentro dun papel. E que material utilizaríamos? O tecido ou outro material? Cal considerades que utilizaríamos? As pinturas. Ben? Entón,
Outra cosa que os quero explicar é iso, é que hai toda unha historia ao redor das placas e ao redor destas metodoloxías que os quero contar, vale? Principalmente porque as persoas que lideran este campus son mulleres, vale? Se podedes buscar o seu traballo porque é moi interesante. Ambas mulleres son tecnólogas, son enxeñeiras, ambas crearon as primeiras placas, os primeiros microcontroladores que están diseñados e pensados para traballar con estes materiais. O traballo tal vez máis interesante, a persoa que é a pioneira neste campo é esta muller, Lía, que xa en escolas de primaria no ano 2005 ou 2004, non recordo ben, ela xa estaba pensando como este campo, como esta aproximación para ensinar electrónica e programación podería favorecer esta entrada, non? Favorecer a entrada dos rapaces e rapaces a programar e ao desenvolvemento do pensamento computacional. O interesante, e penso que esta foto é moi simbólica, é que Lía estudiou no MIT e estudiou moi de cerca as teorías deste home, que é Papert, non sei se vos soa, pero é o pioneiro deste campo, é o fundador da robótica educativa. É un home increíble que foi o que cos seus estudios e o seu traballo indicou que o rapaz aprende facendo. Pero non xa sabemos, verdad? Como aprenden os rapaces? Facendo. Entón, digamos que Papert entendeu, digamos, está detrás do proxecto Mindstorm, pero, de alguna maneira, se vedes o kit da izquierda, que diferencia hai entre un kit e outro kit? Que diferencia vedes entre estes dous kits que podedes levar á aula e traballar cos rapaces? Que diferencia vedes? Os materiais. E crededes agora que poderían influir no aprendizaxe? Entón, un pouco a idea é esa. A idea é que Lía, despois de moitas investigacións, é diseñar esta placa, que é unha placa que se pode programar con Arduino e tamén podese programar por bloques, vale? Como por Scratch, coñecedes Scratch, MBlock, é dicir, estas placas tamén se poden programar con diferentes plataformas de... Ela realizou unha serie de investigacións onde deuse conta que realmente si influía o diseño da placa para, de alguna maneira, atraer máis as mulleres a este campo. Vale? Ela é, tal vez, a que ten un estudio máis exhaustivo sobre o tema de xénero. E como, aínda que ela indica que tamén se inclúen minorías, demostra que a muller sente-se atraída por este campo. Entón, quero vos mostrar... Esta non é. A ver onde está aquí o... Está aí? Ben. Vou mostrar aquí este vídeo os proxectos que se poden facer con esta placa.
right to left, each light is a stitch. Knit, yarn over, SSK, knit, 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 knit two together, yarn over. Access granted. Depending on how much light there is will change how much sound and blinkiness we get. So if I turn the light on, it'll get really slow. If I turn that off, it gets fast again, and then if I put my hand in front of it, it starts to get really fast. Entón, ai, isto xa vou pechalo. Espera, vou aquí. Entón, non vos asustedes, porque unha das máximas de Lía non só foi diseñar unha ferramenta que fora, bueno, permitise facer proxectos para atraer a muller, senón que tamén esta ferramenta está pensada para xente que non sabe electrónica e programación. Cando imparto obradoiros desta placa, a xente non ten coñecementos. Entón, o mellor ahora estades vendo aí algo que non entendedes, pero todo o seu objetivo desta muller é que as ferramentas que ela deseña e como as deseña os contidos educativos sexan accesibles para todos os públicos. Outra cousa é que ela sexa tecnóloga, pero tamén é educadora, e a súa misión é esa, ela o que quere é democratizar este campo, pero cando digo democratizar é de verdade. Ela considera que estamos rodeados de tecnoloxía e que temos que saber como funciona. Entón, bueno, mostreivos os proxectos, pero se botades en internet un ollo ou asistides a un taller para aprender como funciona esta ferramenta, daredes vos conta de como a nivel didáctico está pensado todo o contido para que de maneira escalonada vayades aprendendo para finalmente facer os vosos proxectos. Esta rapaza aquí, Lía, no MIT, creou un grupo de investigación que se chamou High Low Tech. Vou destacar nesta presentación esta rapaza, que tamén é enxeñeira, que un pouco inspirado co traballo de Lía no campo dos textiles a electrónica, e tamén Lía ten como experiencias incluindo papel e electrónica, ela desenrolou esta outra ferramenta que non teño aquí, que como vedes é para papel, vale? E con esta ferramenta, en vez de fíos, podes utilizar papel ou un adhesivo, que é un adhesivo de cobre que conduce a electricidade. Vamos a ver un pequeniño vídeo, vale, de como funcionaría traballar ou ensinar os rapaces utilizando este material na aula.
podemos facer o mesmo, pero neste caso podemos facer a seguinte en papel. Entón, a veces pasa que hai profesoras e profesores que me din que eu traballo mellor co cartón, e a mí o de coser, digo, bueno, pois podes explicar os mesmos contidos utilizando papel. Outros dime, a min encantame moito coser, bueno, pois utiliza o textil, vale? A cuestión é que estes rapaces e rapazas aprendan todos estes novos conceptos desenrolando proxectos que de alguna maneira pois que aprendan a programar e entender como están fabricadas todas as cousas. Entón, dende que eu comecei neste campo, sorderon un montón de novas ferramentas. A máis, eu penso que popular é Makey Makey, verdade? Todos coñecedes Makey Makey? Sí? Mais ou menos, poño un vídeo? Non? Vou poñer un vídeo. A ver, perdón. Aquí, Makey Makey. A diferencia con Makey Makey, aquí vamos a la... Hi, I'm Jay. And I'm Eric. We're graduate students at MIT Media Lab. We have a dream that everyone is an inventor. So we created Makey Makey to let you invent just by alligator clipping. Alligator clips stuff like bananas to your Makey Makey. When you touch the banana, your computer just thinks you're touching the keyboard. The front has arrow keys, spacebar, and mouse left click. When you're ready for more, flip the Makey Makey over and you've got more keyboard keys and support for the mouse. You can even use the board like an Arduino when you are ready. No programming, no breadboarding. You don't even have to install software. Just plug it in USB. Order your Makey Makey today and start changing how the world works. Como norma, os profesores encantas esta ferramenta porque non hai que programar, non hai que facer nada. Pero non deixa de ser outra ferramenta máis do ecosistema de preparar estes rapaces e estas rapazas para este mundo que ven. Entón, non teño moito tempo hoxe para explicar todas as ferramentas, pero quero que sepades que existen novas ferramentas, vale? Mais ou menos din unhas pinceladiñas das que son. Sabemos que estas ferramentas permítenos incluir a práctica artística, o diseño, verdade? E, de alguna maneira, a finalidade e a idea é que os rapaces e as rapazas terminen programando. Ben? Entón, se hai algún investigador aquí, encántame este texto que é Theorizing the Nexus of STEM Practice por Pepler and Holben, que son dúas mulleres que traballan de maneira moi activa explicando como o deseño da ferramenta e os materiais que se utilizan na aula son moi importantes para a aprendizaxe da tecnoloxía. Ben? Entón, ainda teño que mostrar algún vídeo máis e quero que me fagades preguntas. Vou mostrar simplemente 3 exemplos de proxectos que eu impulsei ou colaborei, vale? Para que vesades de que maneira eu traballo, ou os traballos que levo feito. Un destes traballos é Circolab. Alguén sabe o que é esta furgoneta que recorreu toda España? Non vos soa este proxecto?
Este proxecto realicei no 2015. Esa furgoneta que ves aí é un espacio creativo, un espacio maker, en Teriña. Ti abres a furgoneta, está chea dun montón de mobles que sacas e cada moble ten pois robots, ten fíos, ten pinturas, ten... A ver se non se encontra unha foto. Pero vamos, basicamente, todas esas mesiñas que ves ali están dentro da furgoneta e se as sacas todas, creas un aula creativa, un espacio maker, un Fab Lab, o que lle querades chamar. Entón, no 2015, a empresa BQ, que é unha empresa de teléfonos móviles, contratoume a mí máis a 4 persoas máis que están aí para recorrer España en 3 meses. Foi unha campaña moi divertida, porque basicamente os colexios poñíanse en contacto con nós e decían: quero que veñas á nosa escola, ou as universidades tamén, quero que veñas a dar un obradoiro. Entón, dentro do equipo, eu fun a encargada de diseñar todas estas actividades e deronme a oportunidade, deume a oportunidade de incluir todos estes materiais e estas prácticas. Ben? Entón, iso, o tour durou 3 meses, en Galicia estuvemos, ahora logo mostro vos o colexio, pero a cuestión, vou vos mostrar mellor un vídeo para que entendades mellor o que é o proxecto BQ e como se pode levar á aula. Ecolab es una iniciativa de BQ, que es la empresa de tecnología más importante de España, que hace teléfonos, smartphones y tablets, y además de impresoras 3D y robótica, que ya habíamos estado aquí en el Colegio Montserrat haciendo un taller de impresoras 3D el año pasado. Este año hemos montado esta furgoneta que está 3 meses dando la vuelta a España, pasando por todas las comunidades autónomas, y en nuestro paso por Cataluña, concretamente por Barcelona, no queríamos dejar de visitaros. En cada mueble pues tenemos un montón de cosas, herramientas, cosas de circuitos, un montón de cosas que utilizamos nosotros para crear. Tenemos también una máquina que dobla varillas. Tú puedes hacer un diseño en el ordenador y te lo va como doblando todo como quieras. Y luego está nuestra máquina favorita, que es una cortadora láser, que en el ordenador tú puedes hacer un diseño y luego se lo pones a la cortadora láser y te lo corta. Y esta máquina puede cortar madera, puede cortar plástico, puede cortar tela, puede cortar un montón de cosas y es muy precisa. Hoy lo que hemos estado haciendo es un taller sobre soft circuits, que es la iniciación a los wearables, es decir, es trabajar la electrónica desde los tejidos blandos. Concretamente lo que hemos hecho es trabajar con copper tape, con hilos conductores, con materiales que llevan cobre o metal, para conseguir realizar un circuito en papel y realizar un pequeño juego que lo que hacen es interiorizar cómo funciona la electricidad y la corriente en circuitos de ese tipo, para luego poderlos aplicar pues, en los que serían tejidos, para luego conectarlos con el teléfono y entender el mundo del wearable, hacia dónde va y cómo se crean desde un inicio. El valor de lo STEAM, que vosotros ya lo tenéis muy integrado, es muy importante para nosotros trasladarlo a muchos colegios de España, porque la mezcla de las disciplinas en el aula es muy importante para los alumnos, para así poder empatizar mejor con lo que están trabajando y poder interiorizar los conceptos de una forma más fácil. Es muy importante, creemos nosotros, que venga una empresa externa, que en este caso es privada, y facilite a los alumnos una actividad en donde ven las artes plásticas, donde tienen que trabajar en equipo, donde tienen que ver conceptos de electrónica, donde ven conceptos de diseño, donde ven conceptos de moda. Cuando salgan al mercado laboral van a tener que adaptarse a esa mezcla, ¿no? Porque ya los oficios no son los oficios nuestros, ya no son de un oficio muy definido y tenemos que ser capaces de hacer distintas funciones. Entonces, prepararles para ese tipo de oficios en los que nosotros ya estamos trabajando es muy importante. Una vez han acabado de realizar el pequeño juego Shock Game en
Circuits lo que vamos a hacer es enseñarles la furgoneta en la que estamos viajando. Es una furgoneta, es un laboratorio itinerante que está repleto de impresoras 3D, máquinas de coser, cortadoras láser, dobladora de varillas, viniladoras, bueno, llevamos de todo. Y lo que van a hacer es poner pegatinas, porque nuestra furgoneta está repleta de pegatinas, llevamos 1 mes y medio y tenemos que conseguir cubrirla en el mes y medio que queda, y van a ver qué es una impresora 3D, aunque en el colegio ya la habéis visto, qué es una cortadora láser, y van a entrar en contacto con herramientas presentes en el mercado de la fabricación digital. Facedes unha idea do proxecto. Entón, pois non sei, Circolab tal vez foi o proxecto así máis ambicioso levado a cabo por BQ. É bonito ver como bueno, de alguna maneira pudemos chegar a moitos profesores, pero desgraciadamente non a todos os que nos quixeramos. Outro traballo que realizo, outra colaboración que me parece moi interesante é co Museo Balenciaga, Cristóbal Balenciaga do País Vasco. O Departamento de Educación ten un programa onde colabora cos colexios, basicamente ofrece actividades relacionadas coa moda, un pouco con esta idea de que se garda a memoria de Cristóbal Balenciaga. Entón, eles no 2015 propuseronme que eu diseñase unha actividade que eu chamei Moda Electrónica Creativa para secundaria, para educación secundaria, e a cuestión é que unha actividade de 1 hora e media, o interesante da actividade é que desde o 2015 o que observamos é que tanto rapaces como as rapazas teñen dificultades para coser. É que, aínda que a actividade consiste en coser un circuito moi sinxelo, unha camiseta, non é xa unha cuestión de xénero, é unha cuestión de que estamos perdendo habilidades. E iso é o problema. Por lo tanto, outro punto para esta aproximación da aprendizaxe á tecnoloxía. E, bueno, porque vesades un pouco como, de alguna maneira, vou traendo todas estas prácticas. Colaboro tamén con Fuerteventura, coa illa, dando formación a profesores, e tamén, iso, pois, falando con eles e vendose realmente estas placas, estas novas ferramentas realmente cumplen esta función. Porque como docentes temos que ter moito cuidado e non coller todo o que nos venden. Temos que ter tamén un pensamento crítico coas ferramentas que levamos á aula e ver se realmente cumplen a función, que é educar os rapaces e, se así, pois utilizalas. E nada, gustaríame terminar, para ter polo menos 15 minutiños para falar con vos, presentándovos a miña tesis doctoral, que a tedes en internet. Defendina o ano pasado na Universidade Complutense de Madrid, na Universidade de Belas Artes. A miña intención coa tesis doctoral é documentar todo este campo, que existan recursos, que existan persoas detrás que teñen unha investigación, pedagogos, profesores, experiencias, e facelo de maneira que sexa entendible para todo tipo de persoas. Por lo tanto, a miña tesis doctoral é moi sinceriña de leer, podedes leela online, aí explico como chegamos a isto e por que é tan importante que, de alguna maneira, como docentes e responsables da educación dos nosos rapaces e rapazas, de alguna maneira non obviemos que isto está sucedendo e que hai un cambio moi importante no campo educativo. Quería darvos as gracias, porque sodes moitos, un pouco impresionada estou, e non sei se cheguei a todos, eu fixeno o mellor que podo, pero podedes contactarme, podedes preguntarme, e nada, e iso, que moitas que graciñas, e gustaríame, por favor, que agora non tuvesedes como sesades tímidos e aproveitemos este momento que estamos aquí xuntos para que me fagades preguntas. Temos Google, que é o que sabe todo, entón eu o que non sepa preguntarei a Google. Entón, graciñas.
non sei se eres tímidos, dixo Paola, si non somos. Queres? Pregunta. Moi ben, así me gusta. Dúas cousas. Primeiro, quedouse corto. Quedouse corto, claro. Xosé de Calandraca, que me dixo, vai ali, que tal, e quedouse corto Xosé de Calandraca. Un sabiño pa Xosé. De verdad, porque me pasou o mismo, falando con él, vai ali, que pau, tal, quedouse corto. E segundo, que me gustou, además o relacionaba co que estábamos traballando estes días con rapaces, con cosas de Grecia, e sabes que os griegos daban, vale, ciencia, no sé cuántos, e arte. E eso, esa relación que nos volve o clásico, eso moderno y volve o clásico, es una maravilla. Gracias a ti. Gracias. Que curioso, Isto, falei non moito con Xosé, que non pode estaros aquí, pero acordámonos moito de él, e que é increíble, non? Que levamos moitos anos loitando por isto, e como a tecnoloxía de repente traenos algo que dentro do campo da pedagogía, non? Investigacións levan anos dicindo o importante que é integrar todas as disciplinas e o arte para o desenvolvemento de rapaces. Sí, eso é igual. Nos agradecen eso tamén. Moi ben. Veña, sodes moitos. Alguna máis ten cabe, alguna preguntiña máis. Aí sí, vale, ben, dous. Podes falar un pouco dos costes dos materiais? Mais ou menos. Sí. Para ter unha idea para unha clase de 20 alumnos. Mira, hai unha cousa que non cubrín moito, pero por unha cuestión de que, non sei, tiven que asustarme un pouquiño, pero a ver se podo chegar. Primeiro é que actividade queres cubrir. É dicir, se ti queres cubrir, por exemplo, enseñar electrónica básica, venses a circuitos sinxelos, paralelos, dame igual, botóns e tal, o custe é menor. Hai empresas que venden o que son kits de materiais. A veces eses kits saen máis caros porque che fan o kit. Outra cousa é comprar o componente de maneira individual. Entón, por exemplo, e todo isto, a ver se me deixa escribir. A ver, espera. Hai unha empresa que se chama Kitronic. Eu non traballo con ninguna empresa, o sea que, por favor, o que eu diga, dígono, é que vou decir esta, pero da igual. Simplemente para poñer un exemplo, vale? Ahora vou decir como outra opción. Entón, non, isto non é Kitronic, que non vexo, espera. Kitronic. A ver, vou poñer un exemplo. Entón, esta empresa é unha empresa que ten, está en UK, en Londres, penso que está ali. Entón, a cuestión é que ten un apartado que pon aquí e-textiles e conductive thread. Volvemos o problema con que iniciei esta ponencia, non? Que está todo en inglés, por agora. Entón, aquí, se vamos a os kits, pois aquí aparecen unha serie de kits. Isto tamén é outra conversación un pouco longa, pero vou intentar reducila. Os que dades tecnoloxía, os que coñecedes o campo da electrónica e estades habituados a ir a tendas de electrónica, coñecedes o que son os portabaterías. Pero estes portabaterías son portabaterías que se diseñan especialmente para este campo. Por que crees que son especiais? Porque ten para coser. Entón, que pasa? Que ti podes ir a unha tenda de electrónica, coller un portabaterías tradicional que vai ser moito máis barato e hackealo e utilizalo na aula. Entón, este kit, non sei, creo que son 2 euros, pero ti poderías facer o kit por 1 euro. Neste kit ti tes o portabaterías, o LED, o fío. Entón, depende da aula, da actividade, da cantidad de rapaces, o mellor compénsate máis coller a madesa. Entón, para completar. Entón, temos todos claro isto? Sí, vamos a poñer aquí portabaterías. Vale, se vou a portabaterías, o que encontramos é isto, que é moito máis barato. Entón, hai toda unha industria detrás para que eu che diga que compres. Aí sí quero formar a todos os docentes que compren o que se asuste mellor o precio para que chegue a máis rapaces. E se collemos este que é máis barato, pois non sei, pois cun fiño, pois facémoslle un nudiño e igual. Cando eu dou talleres
eu son profesora universitaria, entón, claro, dependendo da actividade, pois compras uns materiais outros. Se un dos meus estudantes é diseñador e quere mostrar cara ao público unha peza, pois eu recomendolle que utilice materiais pois máis refinados, máis diseñados. Pero, como nós temos que ser moi creativos, podemos utilizar materiais moito máis baratos. Entón, precios, moi relativo. Neste caso, este portabaterías custa 2 euros, cousa que eu penso que é moi cara. Este de céntimos. O igual pasa cos LEDs, coas luceciñas. Entón, os LEDs costan moi baratiños, que son estes. Neste caso, centrámonos, vale? Pero se eu poño LEDs, se custa 0,015. Pero se eu poño segos, aparece este outro que xa é un poquinho máis caro, xa 1 euro. Entón, darche un precio é difícil, pero sí hai opcións. Entón, en función ao teu presuposto, recomendoche que busques online ou que consultes. Eu teño unha página que se chama Prototipado Lab, que para os meus estudiantes universitarios, pero sirve perfectamente para vos tamén. A ver, Prototipado Lab. A ver, espera. Aquí está. Nesta website, eu repito, isto para os meus estudantes universitarios, pero eu documento un montón de ferramentas, vale? Podedes entrar e logo buscar en Google a ferramenta que queirades e buscar precios. Eu aí xa non che vou dicir cal te se comprar e de onde. Bueno, respondí a tua pregunta máis ou menos? Sí. Mira, eu quedeme con ganas de saber máis, entón, gracias. Como comentaches que facías obradoiros, María José, creo que tamén comentaba ao principio que te conecteu nun obradoiro destes. Sí. Como podemos saber cando das obradoiros, como podemos formarnos, como podemos coñecer un pouquinho máis deste? Pois, en principio, eu, despois de dar moitas voltas, desde Xaneiro estou en Galicia, entón, é verdade que dende a semana pasada estiven en Madrid, no INTEF, presentando este campo e tivo moita aceptación, entón eu penso que en breve xa darei talleres e de alguma maneira, non sei, que os vades enterar, vamos, pero graciñas polo interés, eso é positivo para min. E para os rapaces. O taller do que eu falaba antes, bueno, os que sodes de Coruña coñeceredes, na Domus hai un espacio maker, onde están todos estos de Bricolabs, e eles fan, bueno, hoxe mismo é la competencia. Hoxe os den en Coruña, de feito, a mí me daba pena que Paula non estuvera, ali tamén, porque ela fixo o taller precisamente para un reto que era cubrir unha parede inteira con e-textis, que fomos a facer ese día o taller, que se están documentados na página de Bricolabs. Entón, os talleres que organiza Bricolabs na Domus son talleres gratuitos e libres para todo o mundo. É dicir, aí é tamén unha referencia onde podes entrar, vale? É un espacio maker que foi medrando e que alberga idades desde 8 hasta 80. E, sí, e, bueno, de feito, o Xosé Famoso que falamos entrou ali porque o seu fillo enganchouse e el de levalo, pois acabou adicto tamén ao tema. Entón, bueno, a través de aí, pois, tedes tamén unha referencia importante. Os que non sexades de Coruña, ide un día a velo, porque hai que velo. E porque, ademais, dá moitas pistas para esos espacios creativos que estamos creando nas bibliotecas, non? Que a veces non temos sitio. Bueno, despois de ver esa furgoneta, xa non nos plantearemos o de que non temos espacio na biblioteca. Esa é a página de Bricolabs. Aí desater tamén, bueno, todo o reto que está aí, o taller que impartiu Paola. Sí, neste caso, este reto, que foi moi interesante, porque viu moita xente de diferentes disciplinas. A idea é, utilizouse esta placa, que se chama Circuit Playground Express. Basicamente, a idea é documentar aquí toda a información sobre a placa, e tamén mostrar traballos das persoas que asistiron, sempre coa idea de que as persoas que viñeron ao taller documenten o proceso e compartan o código para que logo outras persoas podan, de alguna maneira,
pois sentirse pois de alguma maneira influenciados e sempre referenciando o traballo da persoa que o creou, seguir xenerando este ecosistema en galego ou en castelán, xa que hai pouquiño recursos, que ese é un gran problema, vale? Hai que xerar recursos para que de maneira fácil todos entendamos máis de que va este campo. Entón, bueno, está na wiki de Bricolabs, tapiz textiles electrónica, e pouquiño a pouco cada vez terá máis contido, vale? Bueno, máis información. Saliu un de María, que creo que de aquí de Santiago, ¿no? Que é profe de tecnoloxía, que xa meteu a impresión 3D tamén, parou a impresión, eran como unhas púas dun dragón, entonces parou a impresión, puxo unha tea, que agarrou con as pinzas na impresora, seguiu imprimindo e agora lleva a engadir a placa, o sea, eso xa é el plus, high plus del autobús. O sea, todo por facer. Todo por facer, sí, é todo por pensar. Bueno, non sei se hai máis preguntas. Como, Paola, os profes somos moito de tocar, Sí. Paola trouxo aquí, vale, ahora temos, 5 minutitos, porque algunha temos que estar abaixo, pero tedes aquí cousas para ver, porque esta sala non é a máis idónea para ver, pola distribución. E gracias a Paola e a todos.